A presencia nesta roda de prensa que convoca o Bloque Nacionalista Galego para falar de un tema moi preocupante, que é o rescate á banca española, ¿no? Xa nos pronunciamos ao respecto estes días, pero en calquer caso xa acabamos de ter unha reunión de executiva nacional para afondar un pouco no noso posicionamento ao respecto, ¿no? Dende logo, frente á idea que transmite o presidente do goberno de felicidade absoluta, prácticamente encantado coa situación, o Bloque Nacionalista Galego quere expresar a súa máis que profunda preocupación pola situación creada, ¿no? A pesar do que diga don Mariano Rajoy, este rescate, esta decisión que se acaba de tomar, si vai a ter consecuencias para a maioría social, para o povo, e terá consecuencias en forma de novos recortes e de aumento de impostos. Diga o que diga o Partido Popular. O préstamo, eso que lle chama o señor Mariano Rajoy liña de crédito, ímolo a pagar a escote entre todos, entre todas. Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego, primeiro que queremos decir é que nos negamos a aceptar o grande engano que está a poñer en marcha o Partido Popular. Partido Popular volve a utilizar a mentira masiva como arma política. E nós, desde logo, creemos que é inaceptável que esto seña este sendo así. En calquer caso, todo o mundo podemos coincidir en que se rescate máis alá de que falta por coñecer a letra pequena, o tipo de interés definitivo, as condicións de devolución, e que falta tamén por saber, por certo, en canto evalúan o burato da banca esas chamadas consultoras independentes, máis alá de todas estas cuestións, esos cartos préstanse o Estado a través do FROP, pero préstanse o Estado. Eso vai a ser débeda pública, e eso é así de simple e así de llano. Por lo demais, si vai a haber intervención da Troika, si vai a haber control, si implica esta decisión do goberno perda de soberanía no Estado español, por lo tanto, en este caso, de soberanía fiscal, e si hai control. Os cartos, evidentemente, nunca se prestan sin condicións. Hai condicións e algúns delas xa están postas en riba da mesa cando dende Europa se di que hai que disminuir o gasto nas comunidades autónomas, que é igual que decir que hai que disminuir o gasto en educación, en sanidade ou en servicios sociais públicos, cando se di que hai que aumentar o IBE, cando se pide o adianto da reforma, na aplicación da reforma das pensións, ou cando se pide endurecer a reforma laboral. Por lo tanto, esto vai a ser así, ¿no? Seguimos, dende logo, cuestionando este modo de actuar, porque este préstamo, como eles chaman, este rescate, en definitiva, non vai resolver os problemas dos bancos. O único que vai a facer é alimentar a débeda, a burbulla da débeda, esa burbulla especulativa. E, por suposto, non vai garantir tampouco que esa banca, unha vez saneada, entre comillas, vai a fornecer crédito nin ás empresas nin a particulares. Nós creemos que é unha vía que o único que vai a facer é afondar no desastre económico e social no que estamos metidos, ¿no? Convén tamén facer algunhas consideracións sobre o papel que está a xogar o señor presidente do goberno e o goberno do Partido Popular. Un goberno que en 6 meses ten faltado a súa palabra. Ten demostrado facer xustamente o contrario do que di un día ou do que prometeu nas pasadas eleccións. Pasou o goberno do Partido Popular do emprego primeiro á banca o primeiro. Dende logo, a nós nos parece lamentable, e hai que decilo así, que un señor presidente do goberno minta.
porque minte cando fai as afirmacións que fai a respecto de que é un éxito rescate ou que non vai a ter consecuencias para a maioría da poboación. Dende logo tamén un presidente de goberno que inda por riba non dá cara. Onte viuse forzado a primeira hora da mañá do domingo a comparecer exclusivamente pola presión social e mediática que se produciu despois de non dar a cara o sábado, non? E por certo un presidente que ao mismo tempo non se priva de asistir en esta situación a partidos de fútbol, non? Polo tanto, a non nos parece que un papel francamente lamentable. En este contexto non podemos deixar pasar a situación que se abre para a nova Caixa Banco. Nos vimos dicindo que xa tiña unha situación ben difícil, non? Ben difícil dende a perspectiva de ou ser vendida a prezo de saldo ou a ser absorbida por calquer entidad foránea, non? Con este rescate e coas exixencias que Europa está poñendo en riba da mesa, entre outros, o aumento ou aceleración das fusións bancarias, dende logo a situación de nova Caixa Banco cada día nos parece que ten peor futuro. E a nós nos chama a atención que o locuaz presidente da Xunta este tamén calado, desaparecido estos días, sin dende logo aparecer dando ninguna explicación ni proposta acerca do que queda do aforro galego nas condicións que ten. Para nós sigue sendo imprescindível, máis alá de calquera outra consideración, avanzar decididamente hacia a banca pública galega como saída. E nós seguimos chamando o Partido Popular e o Partido Socialista en Galiza a pronunciarse con claridade sobre esta saída, porque ou banca pública galega ou máis do mesmo. E máis do mesmo, dende logo, é o disparate como estamos vendo, non? Polo tanto, dende o Bloque Nacionalista Galego, seguimos a exixir investigacións parlamentarias e tamén xudiciais, transparencia acerca de por que se chegou a esta situación, transparencia acerca de quen foron os responsables, dende o punto de vista da xestión, por suposto, tamén dende o punto de vista político, non? E por certo, responsabilidades aos responsables. Eu creo que é inadmisible a estas alturas que non haxa ningún tipo de responsabilidade sobre esta cuestión que ten afectación que ten para a maioría social. E por certo, se hai que reformar o Código Penal, refórmese, porque aquí ten que haber responsabilidades e alguén as ten que pagar, porque son serias, porque afecta a vida e a facenda de millóns de persoas. Dende logo, sabemos que o Partido Popular está opoñéndose a calquer comisión de investigación, sexa no ámbito estatal, sexa no ámbito galego. En calquer caso, nós tamén temos e facemos ou faremos unha proposta de si negan dende logo esa, en fin, esa investigación a ese nivel, a idea de promover o que se chamaremos unha auditoría social. Auditoría social para intentar explicar e dar a coñecer a xente o que ten acontecido. Dende logo, para o Bloque Nacionalista Galego é necesario un cambio de rumbo, pero cada día máis urxente. A Unión Económica e Monetaria na súa actual configuración é absolutamente inviable. Absolutamente inviable. E o modelo actual de Unión Europea é un modelo absolutamente fracasado. Dende o papel que sigue a xogar o Banco Central Europeo a ese pacto de estabilidade absolutamente inasumível e que nós, de logo, rexeitamos con toda contundencia.
Tamén exiximos democracia. Democracia. Por moitas maiorías absolutas que se teñen, decisións como estas, que afectan a maioría social, non poden pasar sin debate democrático, e dende logo nos, en ese sentido, exiximos debate e referéndum sobre esta cuestión, que a xente se poida pronunciar sobre unha cuestión que naturalmente lle afecta. Por suposto tamén soberanía. Nos seguimos defendendo que frente a este modelo, que xa digo, nos está a levar ao desastre económico e ao desastre social, só cabe recuperar espacio de soberanía, capacidade de decisión para poder tomar alguna decisión efectivamente favorable ás maiorías sociais. Bueno, en ese sentido, e concluyo, o Bloque Nacionalista Galego, dende logo, non participará neste engano nin nesta ceremonia da confusión. Denunciaremos, dende logo, con todas as nosas forzas esta política lesiva para a maioría da sociedade, este rescate que sí terá consecuencias, como decimos, para a maioría social, dende o punto de vista dos dereitos e dende o punto de vista, dende logo, dos seus salarios, etc. E en ese sentido, dende logo, mañá mesmo convocaremos ou convocamos xa concentracións nas sete cidades galegas en torno ás 8 da tarde, que dende logo pois perfilaremos lugares, etcétera, pois nos vindeiras horas. Isto que vos temos que comentar.